Ola boas, que tal? Eu son Antón, pero chámome Tucho. Benvidos unha vez máis ao meu canal de YouTube e hoxe traigos un episodio moi especial. O inicio do reto, o camiño do artista, el camino del artista. E me preguntaredes, Tucho, que carallo é isto? Pois o camiño do artista é o que eu escollín, ser un artista, pero non. É o libro de Julia Cameron, que teño aquí, Julia Cameron, El camino del artista, que basicamente é unha biblia, é un manual, é un curso de descubrimento e rescate da tua propia creatividade, é unha fórmula que nos di que se lle facemos caso, pois vamos a ser artistas grandiosos, vamos a salir dese bloqueo creativo que non nos deixa facer nada, que nos ten aí bloqueados, que non podemos pintar, que non podemos estar a gusto con nós mesmos, que temos medos metidos, incrustados, feridas que non sanamos, e se lle facemos caso, pois vamos a 12 semanas, que é o tempo que temos que facer este curso, que vou ir compartindo, e que se queredes facer comigo tamén vos aconsello a ser grandes artistas, a ir a outro nivel, a empezar xa a volar decir, eu como quero creer nesto, pois vou facer o camiño de artista que vos comparto. O camiño de artista, el camino del artista. É unha serie de retos, é un reto que ten unha serie, ou é o camiño do artista. 12 semanas, 12 episodios que vou traer por aquí para convertirme nun gran artista, para romperme con todos estes bloqueos creativos que tiven e todos os artistas que tivemos no pasado, non facerlle caso ao censor que non nos quere deixar ser libres, que non nos quere deixar evolucionar, que non nos di que non somos suficiente, que o noso arte non lle interesa a nadie e que non valemos a pena. Como viches, non son bo facendo vídeos porque trábome, digo cousas mal, pero hai que seguir tirando para diante, hai que seguir facendo porque a vida é eso, é como darnos o luxo, a liberdade de fallar, de facer as cousas mal para, así, en algún momento, poder facelas ben. Pois ese é o reto de artista. 12 semanas de reto, non me estou inventando, é o libro que, como di aquí, é o curso de descubrimento e rescate da tua propia creatividade, é a Biblia dos creativos recoñecida mundialmente, Julia Cameron. Este é un libro dos anos 80 que, como di o libro, que para vender máis, varillo millóns de artistas para romper eses bloqueos, para empezar a facer un arte mellor, e se lle fago caso, pois vou ser un artista, vou ser alguén na vida. Se fago caso a este libro, vou ser alguén. Para empezar, quero falar dun término que fala o libro, que ahora mesmo non se escoita moito, pero algo cambiado, sí que se escoita moitos discursos que hai ahora mesmo por redes sociais, en TikTok, en Instagram, que é o síndrome do impostor, o síndrome da impostora, o síndrome del impostor. E me dirás, Tucho, que é isto? Que é o síndrome do impostor? Pois é non creer no que faz, dicir, non ter a fe no teu traballo, ter medos, inseguridades que ao final fan que o que ti escolleches, pois sigueste comendo a cabeza e dixes, pois é que realmente eu non son así, non é o meu, dicir, eu non son un youtuber, pois falo mal, non sabes editar, és pintor, non sabes teoría do color, non sabes dibuixar, que asco das, que pena das, que vergüenza, non che dá pena ir así a calle vestido, non che dá non sei que vai pensar teu pai, que vai pensar teu amigo, que vai pensar ese desconocido, que vai pensar o can ese, que vai pensar o jalo, pois son moitas cousas que nos fan ao final acabar facer por pensar que non valemos, é dicir, vámonos apartando, e ao final convertímonos en artistas sombras, convertímonos nunhas persoas que realmente non somos, é dicir, como todo ese impulso creativo, todo ese impulso artístico que temos dentro, pois bloqueámolo, non lle facemos caso e ao final facemos outra cousa, cando realmente nós o que queríamos era ser artistas, pois ao final hai unha relación entre o síndrome de impostor que é non creer en nós mesmos e ao final acabarte convertindo nun artista sombra. E isto é o que nos fala o libro de El artista sombra. Eu non quero ser artista sombra, eu quero ser artista, eu quero ser pintor. Por iso voulle facer caso a esta guía, a este manual, para evitar non ser no futuro un artista sombra e ser un artista. Cousa que me dá certo vértigo, pero voulle facer caso. Eu, agora miro, vai ser a miña religión, o camiño do artista, vou ter fe cega neso, ainda que tampouco quero ser cínico. Non, cando empecé a ler, houve cosas que sonaban así un pouco raras, como que ao final é un libro que ten como para que se o liches ou se seguramente non o leras, pero tengo algo a cousillar a rilla, pero eu vou ter unha fe cega estas 12 semanas en Julia, na nosa amiga Julia, e voulle facer caso, vou seguir cada reto cada semana, vou ter aquí un episodio de cada semana, así que vades ter como este reto por son 12 episodios, son 12 capítulos, durante 12 semanas, cada semana vais ter un episodio novo deste reto, a ver como avanzo, a ver como evoluciona, a ver se empezo a notar como alguna diferencia. Ahora mismo é o 5º día do reto, é dicir, a primeira semana, cada semana ten 7 días, se non me equivoco, así que ainda estou na primeira semana,
a ver como vai evolucionando, se gano máis seguridade, se a perdo, se o abandono, que espero que non, se o consigo rematar, e se, ao final, isto acaba sendo algo significativo no meu camiño de artista, na miña carreira. Bueno, expliquei o artista sombra, e agora vou explicar dúas das ferramentas das que nos fala o libro. Dúas das ferramentas que teñen que estar todas as semanas. E por un lado é as páxinas matutinas e por outro lado é a cita co artista. Que son as páxinas matutinas? Pois, basicamente, é levar un diario. Levar un diario, non un diario exactamente, porque non vas como contando como é o teu día a día, pero sí que é unha fórmula, é unha ferramenta para conseguir máis estar no presente, no aquí e agora, para non viaxar ao pasado, para non ir ao futuro, para estar sempre aquí, para que a nosa cabeza non divague moito. É daquela, todas as semanas, todos os días, cando te levantas pola mañán, vas a escribir con todos os pensamentos que son moi rumiantes, que son moi repetitivos, que estás na tua cabeza, como síntome mal por isto, ou se teño que facer estas cousas, teño que ir á compra, logo teño que ir a non sei onde, a semana que ven teño esta, a semana pasada pasoume isto. Se tes así como pensamentos tal, ti deixalos aí, deixalos por escrito, quedan aí apartados, e así podes estar como presente no teu día. É unha fórmula para estar máis presente, para conectar co presente, porque ao final é o único que temos, o noso tempo. E logo outra ferramenta que nos di que temos como que ter todas as semanas é a cita co artista. Basicamente ter todas as semanas unha cita con nós mesmos, intentar darnos o lujazo, porque é un lujazo, de pasar un rato con nós mesmos, non para desconectar, sino para conectar. Isto é como ir ao cine, facer cousas que nos gustan, con nós mesmos, ir ao cine, ir a dar un paseo, ir á praia, ir a pescar, se che gusta pescar, reconectar con a hobby que tiveras de pequeno que deixaches abandonado, e darnos ese lujazo de poder facer algo con nós mesmos. É dicir, están estas dúas ferramentas que hai que facer todas as semanas. Levo 5 días, polo menos cumplir estes 5 días cas páxinas matutinas, así que vou me dar unha pausa en mí mesmo, pero ainda non fixen a cita co artista, a ver se este fin de semana fago, porque ainda todo a tempo de poder cumplilo. E nada, cada semana vai cambiando de reto, é dicir, cada semana vai cambiando de reto, non. Cada semana tamén vaiche propoñendo unhas cousas diferentes, cada episodio, cada capítulo, dixe unha cousa no libro de esta semana para ganar seguridade, pois ora vai pensando en persoas que te apoyaron, mandalle un mensaje, deixa por escrito, ou momentos que foran a ti como malos para mensajes que che mandaran a tua arte que non che gustaran, que che fieran daño, pois deixalo por escrito. É así un pouco unha carallada por ese sentido, pero, bueno, estou intentando cumplilo, é bueno facer. Cada semana iremos contando como evoluciono, se me sinto unha melloría, se non sinto nada, se sinto que empeoro, se non fixen, se deixei de facer, o que sea. Ese é o reto do artista. Este é un episodio introductorio que eu estou contando isto. Reflexión de como foi esta semana. Por agora estou empezando o experimento non notei moita diferencia, non notei así nada raro, nin pa bo, nin pa mal. Síntome así un pouco desconectado, a verdade, como intento facer, pero intento así como un pouco síntome un pouco raro esta semana, pero non sei se é por isto, se é como por min, pero sí que me sinto un pouco rarete, a verdade. Non noto melloría, non noto nada raro, son 5 días facendo un diario, que ao final non estou moi acostumbrado a facer diarios, pero tampouco me vai matar por escribir un cuarto de hora todas as semanas, nin por ter unha cita conmigo mesmo e ir a dar un paseo, pois tampouco me vai pasar nada. E nada, xa vos seguir contando, así que a semana que vades ter outro episodio, espero vos aí, e que máis teño que contarvos? Teño algo máis que contar, pero agora mesmo non me acordo, non me quero lembrar. Teño aí unha chuleta, así que vou mirar. Que espero do camiño? Gañar seguridade como artista, quitarme presión, é dicir, como que espero con o camiño de artista? Pois o que me promete, é dicir, como desbloquearme creativamente, é dicir, explotar a miña creatividade, facer unha cousa, é dicir, ser máis libre artísticamente, eso como o que me promete o libro, de aumentar a miña creatividade, pois a ver se se cumple. Así que nada, despídome ata a semana que ven, vamos a ver no segundo episodio, na segunda semana deste reto, el reto do El Camino del Artista, o Camiño do Artista, así que nada, un biquiño e despídeme ata a semana que ven. Chao, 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 chao!